chegou dende Madrid, está ocupando unha casa en Marín e ten unha manda de cans que ataca directamente a todo o mundo que pasa por diante desa casa. É a denuncia que fan os veciños da parroquia de San Xulián, como dicimos en Marín, que están totalmente atemorizados. A veciñanza conta xa ao menos 5 ataques destes cans e hoxe estamos ali en directo na parroquia de San Xulián. Xa vedes que están os veciños fora das casas, saíron a reclamarlle precisamente a Enrique, o dono dos cans, que ten que facer algo con eses cans porque non poden deixar, ten que deixar de sucederse eses ataques, non poden seguir pasando. Antonio agora mesmo estás ali con eles. Antes víamos a Enrique, o dono dos cans, que lle decía directamente aos veciños que os seus cans non eran os que os atacaban, pero os veciños din que efectivamente son os cans de Enrique. É dicir, estamos con varios veciños que están unha palabra contra do outro, non? Claro, ese é o tema, non? Que vemos, Enrique, vemos que hai moitos veciños que protestan polos teus cans, non? Que din que hai... Protestan porque resulta que mis perros tamén son, entre comillas, PPP, de estos que son grandes. Realmente perigosos. Sí, se creen ellos que sí, pero mis perros nunca han tenido ningún percal y no han tenido ningún incidente con ninguno. Claro, eles din que os teus cans chegaron a morder varios veciños, incluso un policía. No, es que los míos no, no han sido. Y lo sabe la propia policía, me está comprendiendo. Y si los vecinos están diciendo eso, están mintiendo porque mis perros nunca han salido afuera y han mordido a nadie. Mira unha cousa, entón, por que crees, se isto é mentira, que hai tantos veciños na túa contra? ¿Por qué? Porque mira, por una simple tontería que me estén levantando esto porque simplemente estoy yo de ocupa. Entonces no sabes lo que hacer para poder echarme de aquí. Ti recoñeces que estás de ocupa, Sí, ¿no? sí, claro, sí. Entón, crees que os veciños... Están montando todo esto para poder echarme de Pero aquí. crees que están mentindo para botarte de aquí? Exactamente. Cando eles falan, claro, non sei se te podo levar un momento cos veciños, ti queres falar con eles? A mí no me hace falta hablar, Sí. hablar con Podes ellos. vir, pero para escoitar o que eles os teñen que dicir... A mí no me hace falta escuchar lo que quiere decir. Si quiere ir, vamos. Lo que pasa es que si se me ponen rebotados, pues yo también le voy a, pero yo con también me voy a calma, levantar. con calma. Eu vou ir para ali, se queres, eu invito a que veñas comigo, se queres queda... Vale, que tranquilo que está aquí, Enrique ven así un poquinho atrás, cuidado cos coches, compañeiros. Imos falar un segundiño cos veciños. Estamos en directo, hola, estamos en directo. Veciños, veciñas, perdón un segundiño, estamos en directo. Claro, acabamos de falar con Enrique, que está aquí diante, e el di que os seus cans non morderon a ningunha persoa e que é unha cousa, un argumento que utilizades vos os veciños porque el está de ocupa, cousa que el recoñece, pero que os cans non morderon a ninguén. Iso é mentira, se el estado ocupa é a persoa que el di que non a denunciou, a dueña di que sí, el di que non a denunciaron, pero nós aquí non estamos por unha denuncia de que el viva ou conviva, pode convivir, e sabemos convivir entre todos, podemos vivir etnia gitana e pallos para eles, podemos convivir todos, o único malestar que temos aquí é por tema dos cans, porque isto é un tema moi peligroso, porque no problema que a nós unha persona sí que é verdad que lle han mordido, eles saben que os cans trasvásanos daqui para outra casa que teñen abaixo, porque teñen dúas casas, eu non teño casa ninguna, eles teñen dúas casas. E o problema é que cando a casa atravesan os cans dun lado para outro, el di que non é, entón é unha pelea que non... É unha man a man que non é del, que é da prima, da irmán, entón iso non chegamos Mirad unha cousa, porque entendo que aquí hai dúas casas, non? Sí, entendo que aquí hai dúas casas, porque Enrique dicía antes... Dos casas de dos familiares, Somos familia, hai a casa duns familiares teus, claro, que sí que teñen cans que atacaron. Sí, claro, sí, sí, que tuvo un percal e si lo sabe él. Pero os veciños din que eses cans son os mesmos, ou non son os mesmos. Son trasvasados dunha casa para outra, aquí suben, baixan e suben e baixan. Non son os mesmos. Son os mesmos, o que pasa que se lle chamas por o nombre, ao mellor non obedecen, entendes? Porque nós non conocemos o nombre, el sí que os conoce, vale? Entón, que non nos minta. De todas formas, Enrique dicíame antes que ninguén che puxo unha denuncia, non? No, a mí ninguno. Dicindo que non había denuncias. Ninguno a mí me ha puesto ninguna denuncia porque mis perros no han mordido a ninguno. Sin embargo, la dueña de los otros perros pues sí ha recibido denuncia porque ha mordido a los otros perros. ¿Por qué non hai denuncias? Aquí non hai denuncias porque a xente, os veciños teñen, de feito, iba a vir moitísima máis xente e todo o mundo, os veciños teñen medo porque son de etnia gitana, que non ten nada que ver porque ao final son persoas humanas como calquera. No, pero a xente ten medo, a vir represalias. Ten medo a represalias, a denunciar por represalias. Ningún percal con vosotros. Non queredes, porque iso é verdade que tendes medo a denunciar, sí? Iso pasa, sí?
Mira, a ver, pero non podemos, Enrique, pero non podemos chegar a... Non sei, a ver, ven aquí, Carlos, que é o presidente dos veciños, non se pode chegar a... Sí. Non sei, porque eu vexo, ademais, que Enrique está aquí, diante de todos vos, dando un paso adiante, o cal tamén é de a valentía que ten, está aquí diante de todos vos, falándovos, decir, que iso tamén é para agradecer. Él, non sei se ti estás disposto a tomar algunha decisión Sí, cos cans, mira, he hablado yo con los vecinos que tengo enfrente de mi casa y me ha dicho que lo único que le asusta a ellos que se asoman, que bueno, estabas tú, que se asoman a mitad de cuerpo para ellos. Entonces ya hemos hablado yo y ellos para levantar un poquitín la cerja para que no lo puedan ver ellos y que no les ladren. Eu vexo a Enrique aquí que está tamén en disposición. A ver. Con la cadena, cuando lo llevan tu hija con la cadena aquí que le escapan. Pero ahí están atados. Si va con una cadena no se escapa. A ver, un momento. Si va con una cadena no se escapa. Que lo vi. Un momento. Si va con una cadena no se escapa. Un momento, pero escoitade unha cousa, porque eu vexo aquí a Enrique, Estáis poniendo más de la cuenta vosotros. Estáis poniendo más de la cuenta. Mira, estamos quedando sin tiempo. O único que pido en nombre dos veciños neste momento, solo vou non estamos aquí por votalo a él da casa do domicilio, vale? Solo estamos votando polo tema dos cans, vale? Entón, os veciños o que piden é que os cans teñen que ir fora do domicilio para que non haiga máis percal, xa non hai ni un problema co can de abaixo ni o can de arriba. Pero se os cans están atados, por exemplo, vos aceptaríades iso se están, non sei, se están dunha maneira seguro ou... Non. Vale, decir, que non poden estar atados, non? Decir, pero vale, non poden estar atados permanentemente, non? Decir, pero cando saian que estean atados, decir, pero incluso cando están dentro, non vos convence que estean dentro da súa espazo. Eles escapan para fora, os cans escapan cando topan o portón. Terían que sair de aí 100%. Claro. Vale. Porque non son responsables, queda claro que non son responsables do que fan os cans. Polo tanto, o ideal é que os cans se marchen A daqui. única medida que vos aceptaríades sería que os cans marchasen de aí, non? Vale, non? Sí, sí. ¿No? Vale. E claro, Enrique, non sei, eles din que queren que os cans marchen. Ti iso... Lo siento, pero mis perros son mis perros y no se van a ir de ahí porque mis perros no han mordido a nadie y no han hecho daño a nadie. Lo siento. Compañeiros, así está a situación. Sí, mira, unha persona tamén con que non pode andar, quere salir daqui da casa, ten un 89% de discapacidade, ten que andar en silla, o señor non pode salir da casa porque el concorría toda esta carretera todos os días para arriba e para baixo para pasear e non pode salir. Aquí está o señor Temiro, o can que caeu a finca. Mordeu, temos tempo, compañeiros. Parece ser que mordeu, temos tempo, cortamos, seguimos, temos tempo. Temos tempo. Cabaleiro, que tal, moi boas? ¿A vostede lle mordeu un can? A mí el otro día, el domingo, ahí un poquito más adelante del coche, venía andando y si no es por la local, que vino en ese momento que le había avisado el señor exacto, bueno, me caí en la finca para atrás, que me pude dar un golpe, me caí en la finca para atrás y luego me atacaban. Pero eran os cans deste home ou non? Eran dos marrones. Salían daquela casa. Saían desta casa de abaixo ou doutra de máis abaixo? De esta casa, de esta casa. Enrique. Una cosa, si eso ya lo sabíamos, ese percal ya lo sabíamos. Que sabía, o sea, que sabía capaz. Calma. No mordió a nadie. Embustero, sois un embustero todos. A ver, é verdade, para. É verdade que está dicindo este home que non o mordeu. Está dicindo que non lle mordeu. Está dicindo que non lle mordeu porque se tirou para atrás. No le mordió, pero tú tampoco sabías tú las intenciones de él que te iba a morder, ¿verdad? No hay que saberla. Si se me tira, yo venía así andando y venía los dos perros. Sí, pero claro, pero es lo que te escucha, me piensa que van a morder. ¿Tú crees que él se asustó, pero que non tiñan intención de morder? Nada. Vale. Pues compañeros, este incidente, este veciño di que él caeu para atrás na leira porque pensaba que o estaban mordendo e Enrique di que se asustou simplemente porque ladraban. Di que caeron para atrás. Quedamos en tempo, agradezo aos veciños, tamén a Enrique, que tamén é unha actitude moi valente poñerse aquí diante dos veciños. Quedamos en tempo, creo que xa foi bastante longa esta conexión. A vos, compañeiros. Moitísimas gracias, Antonio, porque efectivamente podemos ver un pouquiño que efectivamente hai un problema, porque estamos falando, esta última testemunha foi importante, un veciño paseando tranquilamente que, independentemente da intención dun animal, eses animais estaban fora e foron directamente a por él, así que é verdade que hai un problema. Esperemos que falen entre eles, a veciñanza está atemorizada, se non lo fixeron saber
así non lo fixeron chegar, e se eses cans están dentro dun recinto sen escapar en ningún momento, que é o que ten que pasar, non provocarían problema ningún. Dende logo que sí. Bueno, estamos máis que pendentes de todo o que pase aí, estamos ante un conflito veciñal que, dende logo, non perderemos de ollo, pero